Era a batalla das poutas de Xeo. Lais de Kil abateu o líder das curuxas malvadas. Os Guardiáns venceran. Os reinos de Curuxas e Mouchos eran libres outra vez. E logo volveron á casa. A árbore grande de Gahul. Para! Vas conseguir que teña pesadelo. Pero é a miña parte favorita. Se os oren, cuido que papá che encheu a cabeza de contos e de soños. Os soños non teñen nada de malo. Soldados, chegou a hora de prendermos un lume que reduza a cinzas os reinos de Mouchos e Curuxas. Es algo paponciño. E aínda tedes unha boa tirada para chegardes onde os Guardiáns. Pero como habemos saber onde é? Todo depende só de ti. E que facemos agora, Soren? Vimos a topar os Guardiáns de Gahul. Todos destes chegado ata aquí protexéndomos. Lembrade, cando vos cansen as ás, estaredes a medio camiño. Que dis que estamos a medio camiño? Hai vos feras moi aterradoras por ese camiño. Xa podedes respirar. Que é este sitio? Está a crear un exército de escravos cegados e planea conquistar o mundo. Liscade xa! Tal é como ocorrera nos vellos tempos. Así ocorreu nos novos. Os Guardiáns mantiveron o seu xuramento aquela noite. Sígueme! Unha emboscada. Fixo que non contabades con isto. Agárrate! Veña, rapaz, sabrás eu a brente. Ai, volver ser un rapaciño con gana de aventura e chegar á árbore por primeira vez. Gahul, a lenda dos Guardiáns. Estamos a voar! É como pensabas que sería. Non, é moito mellor. ¡Uau!